eu son Melina López e isto é Diálogos Bacán, unha iniciativa promovida pola Fundación Bacán que difunde e promove o legado de José Vázquez Cereijo, buscando retomar a práctica da tertulia baixo un formato máis actualizado como este do videopodcast, para ofrecerlles cada 15 días unha nova entrega na que falamos arredor dun tema relacionado co eixe vertebrador destes diálogos, que é o Lugo do futuro. Neste Lugo do futuro que imos debuxando nos diálogos, existe un debate que cada vez é máis recurrente e constante arredor do tema do ensino. O propio José Vázquez Cereijo non era alleo ao ensino ao teren na casa o seu pai como director da Escola de Traballo de Lugo durante varios anos antes da guerra e mesmo as súas irmáns tamén eran docentes. Así que logo falamos hoxe nos diálogos destes novos retos que trae consigo o século XXI arredor da educación. E para iso contamos con 4 convidados que de seguido lles presento. Dunha banda está connosco Concepción Seijas, que foi directora do Conservatorio de Danza en Lugo e que actualmente é preparadora de oposicións e creadora do seu propio método, denominado ARIA, de aprendizaxe, e que vén de recibir recentemente o premio Best CEO Awards a innovación educativa, non? Benvida Concepción, Conchi, se me permites, e grazas por acudir ao chamado dos diálogos. Muchas gracias pola invitación. Temos connosco tamén a Xosé Antón Núñez Álvarez, coñecido por todos nós como Toño Núñez, que é orixinario de Navia de Suarna, mestre xubilado agora e escritor, ademais de ser unha persoa bastante activa no eido cultural, tanto organizativamente como na parte participativa. Grazas por estaren connosco, Toño. Encantado tamén, agradecido polo convite. Imos falar. Moi inspirador compartir este tempo e este espazo con vos. Grazas. A nosa terceira convidada é Cristina González, que é profesora actualmente de lingua castelá e literatura no Lucus Augusti, que estivo varios anos como responsable de biblioteca escolar e que é intérprete e investigadora da lingua de signos. Moitas grazas por estaren aquí, Cristina. Moitas grazas a vos. Grazas, benvida. E finalmente presentolles a Mario Outeiro, natural do Corvo, ao que moitos de vostedes seguramente xa coñezan, porque estivo moitos anos en política activa, pero que actualmente Mario adícase a ser profesor, verdad? Meira está ahora mesmo. Benvido, Mario, e grazas por estaren aquí. Moitísimas grazas a vos por convidarme e estar neste espazo que honra a memoria de Vázquez Cereijo, que tiven a fortuna de coñecer no 2011. Grazas. O ensino é un campo moi extenso e variado, proba diso é a variedade de perfis que representades e que agardo dean unha conversa ao redor da educación moi enriquecedora e de seguro vai resultar algo moi interesante. Así que, se vos parece, gustaríame comenzar preguntándovos, xa que logo todos fostedes ou sodes docentes, que pensades acerca do papel actual que ten que ter o docente a día de hoxe, tanto no eido, digamos, máis clásico da aula, ou como podería ser un eido xa máis moderno, no sentido das canles interactivas. Podemos comenzar por Mario, por Conchi, por Toño, quen se anime a comenzar e despois imos variando a quenda. Adiante, Mario. Bueno, pois eu creo que o papel que xoga o profesorado na actualidade é un papel, bueno, pois moi importante, moi complexo. É dicir, xa non só, por menos en secundaria, xa non somos os transmisores dunha cultura cada un na súa área, senón que temos moitos retos que afrontar, non? Dende un alumnado cada vez máis diverso a unha sociedade que eu creo que tamén, non sei se demanda, pero eu creo que debemos exercer ese papel, despertar o sentido crítico, o pensamento crítico do alumnado, non? Para que, bueno, pois non actúen na sociedade na que vivimos, pois facendo seguidismo de proclamas que chegan a través das redes sociais. Entonces eu creo que fomentar o espírito crítico no alumnado é fundamental, sobre todo nestes tempos, non? No que a extrema dereita está gañando seguidores no alumnado de secundaria. Cristina. Pois eu concordo co compañeiro. Penso tamén que eu creo que o maior reto que me enfronto a diario nas aulas é o da xestión emocional e a resolución de conflictos.
Vivimos nunha sociedade onde a xuventude pois cada vez está máis afectada, a xuventude e a sociedade en xeral por problemas que teñen que ver coa saúde mental. É moi difícil ás veces xestionar emocionalmente unha aula, a propia xestión emocional e a xestión dos rapaces e rapazas. Entón, eu creo que é o maior reto na actualidade. Toño, Pois, bueno, primeiro direi que un pouco moito do que fale sempre me vou referir ao ensino público, Sí. porque é o único que coñezo e que me interesa realmente. Certamente xa abriu a porta Mario, non? A sociedade actual é moi complexa. Eu aínda veño do tempo en que a palabra do mestre, metafóricamente poderíamos decir que era a palabra de Deus, cura, o mestre, sobre todo nos entornos rurais, a un mundo onde o sistema educativo é un máis. A maior parte das familias son a súa vez moito máis complexas que o eran, os estímulos son moi variados e cada vez o ensino ten menos tempo e acumulan moitos máis contidos. Cada vez a sociedade demanda máis todas as solucións ao ensino. O ensino vai parar todo, cando o ensino entendo eu que nese sentido cada vez ten menos capacidade de influencia na sociedade e no alumnado que nunca. Entón, complicada tarefa, admirable tarefa, apaixonante tarefa, bueno, hai que ir levando cada quen a fillo o seu tempo conforme aos parámetros pero incido moito no demás, non? O ideal, pois eso, fomentar individuos con capacidade crítica, que logo me estenderei máis porque nese sentido un pouco tamén para dar voz a todos. Claro, Conchi. Eu concordo con Cristina no sentido de que a xestión emocional é principal, pero aínda engadiría unha pata máis, non só a xestión emocional, sino o que me encontro eu a diario nos opositores, que non nos ensinan técnicas de estudio, non nos ensinan como memorizar. Chegan esos 70 temas que non saben como afrontarse a eles, en sentido de non entendo nada, non sei como abordar todo isto. Entón, considero a xestión emocional é básica, pero para mí son dúas patas que no secundario para mí carece del, pero eu ainda engadiría unha diferenciación máis. Eu como pianista considero que hai moita diferencia entre secundaria e conservatorio. O sea, en secundaria hai mestres que fan unha gran labor para adaptarse ao alumno, para innovar, en conservatorio tamén, pero sí es cierto que todavía prima mucho el conservadurismo. Entonces, para min, no século que estamos a día de hoxe, creo que hai que adaptarse máis ao alumno. E considerades que estamos nese proceso un pouco de adaptación aos novos tempos? Ou este é un proceso como outro calquera que deberon pasar xa outras xeracións? Eu creo, bueno... Sí, claro, sí, adiante. Eu creo que depende moito do mestre. O sea, como decía, hai mestres que son boísimos e hai o típico mestre que se acomoda de, bueno, pues o de todos os anos, para que me vou molestar, mentres que hai todo o contrario. Entón, de acordo que a sociedade está evolucionando un montón, cada vez as tecnoloxías pues, traen máis problemas se non as sabemos adaptar ben, por supostísimo que sí. Para iso hai pues, gamificación, retos, diversas maneiras de poder adaptarse ao alumnado, pero creo que, para min, é labor do docente. Que pensades vos? Sí, adiante. Sí, cando eu facía cursos de formación e tal, estaba moi de moda creo que era unha diapositiva, unha viñeta de Tonetti, que dicía que o ensino pode pasar medio século e que permanece prácticamente inamovible. Isto, nalgún tempo, foi bastante verdade, entendo que hoxe é imposible, que quen non se adapta á evolución case expulsa o sistema e a sociedade, non? Eu, precisamente, cando me xubilei, si que vía moi ben, en xeral, había persoas maiores moi postas na tecnoloxía, pero a maioría dos profesionais, máis ou menos da miña idade, un pouco antes, un pouco despois, gustábanos moito, sempre íamos a remolque, non? Entón, isto penso que se está superando, e sempre, pois, o mellor é unha parcela, o ensino, un pouco máis conservadora que a outras,
pero eu penso que está evolucionando moitísimo. Os novas mestras e novos mestres, o profesorado en xeral, pois xa son fillos do seu tempo, que antes están, bueno, o digo. Eu vexo por parte do alumnado en xeral unha necesidade de que os movan e os conmovan. É dicir, de que o que se traballa na aula a eles lles teña un sentido. Sí. Non me gusta tanto cando a perspectiva é a utilidade, pero sí que buscan sempre un sentido. Non me gusta a pregunta isto para que serve, que sí que fan moitas veces, pero sí que me gusta cando demandan eso, unha metodoloxía que chegue a eles, que busque vincularse, acercarse. Eso sí que o vexo nas novas xeracións e pareceme admirable. Que lle resulte un pouco máis cercano, verdad? Máis cercano á súa realidade, ao seu contexto, a todo iso. Eu creo que son moito máis demandantes, moito máis protestóns, entonces se ti non te adaptas, eles xa che demandan esa adaptación e como dicía Toño, buscan, senón, se ti non faz ese proceso de adaptación, o propio sistema xa te expulsa, porque é moi difícil estar nunha aula cando o alumnado non está o que ti estás, está outra cousa. Están vibrando noutra sintonía, verdad? Sí, eso vivido a diario é moi difícil de soster. É insoportable estar nunha aula sin ter capacidade para enfrontar o reto que supón hoxe o ensino. Emocionalmente, como dicías ti, dentro do punto de vista do alumnado, pero tamén do profesorado. E un profesor ou unha profesora na aula en fora de xogo, por entendernos, non dura nadiña. Nada. Sí, eu creo que o profesorado está facendo un esforzo grande por adaptarse aos novos cambios sociais. Efectivamente, tamén depende da etapa do ensino, pois ti pode ser un pouco máis clásico a hora de dar aulas ou tes que ser máis innovador. É dicir, no bacharelato seguramente poida sobrevivir como casi ou dun xeito moi parecido ao que fixeron os nosos propios profesores, porque ao final está moi marcado por esa PAU, agora mesmo PAU, a selectividade, pero na ESO que va, na ESO non podes facer o que fixeron contigo cando ti fuches alumnado, porque hoxe temos unhas aulas moi diversas en todos os sentidos, non? E en primaria, pois, imagínome que tamén. Sí. Falaba Cristina da mención que fan os alumnos, as alumnas, o alumnado en xeral, dese utilitarismo da educación. Pensades que, eu penso que existe un debate, penso que ese debate sobre o utilitarismo da educación está aí. Vos credes que toda aprendizaxe ten que estar enfocado a unha aplicación práctica? Porque xa estamos nun sistema que demanda eso. Eu creo que sí, quero dicir que hoxe, en teoría, o método de ensino debería ser competencial, é dicir, debemos formar alumnos para que no día de mañá poidan afrontar situacións reais, polo tanto, que non ten razón de ser seguir dando as materias como se viñan dando antes, non? No que a memorística pois tiña un papel moi importante. Polo tanto, no ensino xa, nas aulas, debemos empezar a traballar con situacións de aprendizaxe o máis reais posibles. Non só para que eles se motivan, que é moi importante, senón porque despois o día de mañá, pois a parte memorística vai ter... É dicir, debemos traballar non con problemas ou con exercicios abstractos, senón con contextos reais. Que pensades acerca do utilitarismo na educación? Pensades que, efectivamente, tense que enfocar a un aprendizaxe útil? Yo estoy completamente de acuerdo con Mario. O sea, en mi caso más, tú piensas que una posición es algo a medio y largo plazo. O sea, esto, con suerte, el que la prueba un año, o sea, la primera oposición. Y precisamente lo que comentabas, ¿no? El premio de los BESCEO, un poco por esa innovación, que ahora tenemos la suerte de que en abril vamos a recoger los premios de excelencia educativa a Madrid, precisamente por eso. Entonces es un poco que, si no ven en el día a día el cómo eso se lo pueden llevar de manera práctica, no tener que esperar 8 o 9 meses a ver los resultados, es como este proceso se me va a hacer eterno. Es como, necesito ver en el día a día qué utilidad le voy a dar en mi día a día, en mi aula además, ver qué innovaciones puedo hacer para que no sea lo tradicional, porque como tenga que esperar el día del examen, no estoy 9 meses preparándome. Claro. Entonces necesito ver practicidad. Porén, eu penso que tamén o coñecemento ten valor en sí.
moitas veces eu digo o prazer que ten escoitar un poema, o prazer de ler porque sí, o prazer polo prazer, é dicir, o coñecemento tamén é iso. Entón, eu moitas veces, cando, obviamente estou totalmente de acordo con vos, é dicir, ten que haber unha utilidade, eles teñen que ver a nivel práctico para que serve o que están facendo, pero tamén o valor do coñecemento. Valorar esa parte. Sí. Eu creo que exactamente, que ten que haber unha certa compensación, depende moito das materias, Ajá. hai unhas que están máis enfocadas ao utilitario, de logo o caso que ti expós é moi concreto, estamos falando de adultos xa, con unha formación e con uns criterios máis ou menos xa claros, non? Con respecto á vida. En alumnado, pois iso, desde primaria xa en infantil e na ESO, a universidade tamén xa un pouco diferente, porque as idades marcan un pouco as pautas, pero que todo enfocado á utilidade non sei a onde nos pode levar, a que tipo de sociedade nos pode levar. Se cadra é perigoso. Eu é que me sorprendo moitísimo, veño dun tempo en que nos parecía que na educación estaba a solución de cara a construir sociedades máis xustas, máis igualitarias, máis que aspirasen a crear un mundo mellor, e logo comprobo a estas alturas que nas sociedades onde máis se dedica ao ensino, onde mellores sistemas de ensino público hai, supoño que privado, pero insisto, falo do público, temos como resultado, que apuntaba Mario, grandes sorpresas como a deriva cara a unha ideoloxía moi de dereitas ou de extrema dereita. A ver, eu son un gran defensor do ensino público, pero ao mesmo tempo tamén crítico co ensino público. Penso que todo é mellorable. O ensino público é mellorable que deu uns resultados, uns froitos. Eu outro día escribía a Mario un artigo maravilloso onde é evidente, non? Os beneficios tanto na ciencia como na formación profesional como no campo da creación, é maravilloso ver os resultados que deu o ensino universal, o ensino público. Pero logo atopaste con que as sociedades no seu conxunto, por iso dicía que a sociedade é tan complexa que non só o ensino agora exerce influencia na formación e conformación das personalidades. Entón, enfocalo todo ao utilitarismo pareceme ben perigoso. Bueno, eu o fío do que comentaban, é dicir, cando falo de traballar a nivel competencial, non me estou referindo tampouco a formar adultos que saiban desenvolver un traballo, unha profesión, vale? Que ese que sería unha visión un pouco clásica do ensino e das competencias, senón a que o alumnado saiba afrontar situacións reais na súa vida, pero falo a nivel tamén persoal, Sí. é dicir, saber disfrutar dun poema ou dunha canción forma parte tamén dunha competencia, non? Esa é un pouco a visión que vexo eu das competencias. Mencionaba antes tamén Mario o tema da memorística, non? Anteriormente, en sistemas anteriores, logo, a memoria desempeñaba un papel moi importante. Quería preguntarvos como estamos concebindo o tema do esforzo a día de hoxe ligado á aprendizaxe de hoxe en día. A ver, o esforzo, volvemos ao de sempre. Como concepto, Hai así. persoas moi nostálgicas que pensan, estudiábamos máis, esforzámonos máis. Eu sempre utilizo esa expresión, cada quen é fillo ou filla do seu tempo. Neste tempo hai que repartir o tempo en tantísimos estímulos, en tantísimas actividades, que é imposible que alguén pense que unha persoa de hoxe se pode esforzar en estudar, e hai persoas Que fan? que se dedican a maior parte do seu tempo mellor ao estudo, pero en xeral a sociedade é iso, abriuse e fíxose tan complexa que hai que convivir con un montón de referentes e de estímulos. Entón, bueno, nada se consegue sin esforzo, pero o esforzo deste tempo non é o esforzo que eu vivín ou as xeracións anteriores. Ás veces tamén se lle pon o esforzo, ou falase a cultura do esforzo. Eu creo que o esforzo en sí é un valor. E moitas veces culpamos o mesmo alumnado, non, é que non ten éxito ou non tivo éxito nunha proba porque non se esforzou. E iso eu creo que é unha visión bastante reduccionista, porque ás veces
atopámonos alumnado con unhas mochilas moi grandes. Entón son, non sei, creo que solucións sinxelas para problemas moi complexos. Entón non todo é esforzo. E o esforzo creo que non é unha cultura, creo que é un valor como é un valor o traballo, pero ese culto ao esforzo pois tampouco non creo que sea a panacea ni a solución de nada. Solución de todo. Conchi. Sí, es que yo me planteo qué es el esfuerzo. O sea, ¿esfuerzo de estar horas por estar o esfuerzo de sacar horas productivas? Entonces, si el esfuerzo implica horas productivas, vale. Ahora, si es esfuerzo de estar 8 horas por estar, no. Y yo lo siento, pero yo difiero en el sentido de que yo lo veo cada año más, la implicación, o sea, baja un montón. O sea, en los opositores de manera concreta, no es la misma implicación año tras año. Las tecnologías, lo que quieras, las mochilas que dices tú, lo que sea. Pero, de acuerdo que cada uno somos de nuestra generación, pero el esfuerzo que había antes, no, o sea, yo difiero. É que é imposible que existe ese esforzo de antes. No, pero independientemente de que sea esfuerzo de fuerza, que tú puedes estar 3 horas productivas y no 7 horas por estar. Esas 3 horas productivas ya les cuesta. Sí, como dicía Toño, hoxe é moi difícil, quero dicir, captar a atención do alumnado durante moito tempo, pero, bueno, pasa ao alumnado, eu penso que nos pasa a todos os adultos se traballamos con un móvil arriba da mesa, non? Cada vez que está sonando, temos a tentación de botarlle un ollo e, por lo tanto, perdemos o fío. E efectivamente, quer dizer, as sociedades cambiaron. Hoxe estudan ata máis idade que estudábamos cando éramos nos cativos, é dicir, moitos xa abandonaran o sistema educativo. As novas tecnoloxías, as redes sociais, o móvil, e as mochilas tamén que comentaban. Quer dizer, hai alumnos que, sinceramente, xa vindo pola mañá xa demostran que hai un esforzo. Levantándose e vindo ao centro, estando toda a mañá, xa demostran un esforzo, porque supoño que eu, nas súas condicións, igual non o daba feito. Sí. Bueno, Sí, claro, Toño, adiante, en relación ao que dicía Pili, non? Conchi. Conchi. Conchi, sí. Eu creo que en todas as xeracións, ou polo menos así o vi mentre estuve nas aulas, había persoas, nenos, nenas, que se esforzaban un montón. Na miña xeración había persoas que estaban nas aulas como muebles, que tiñan a cabeciña en calquera lado menos ali, que quizáis vivimos con esa nostalgia de pensar que unha persona de hoxe, un neno ou unha nena de hoxe vai estar tan centrado no estudo, as familias, porque claro, antes, sobre todo quen viñamos de familias humildes, a exixencia ou a esperanza dos nosos pais e nais era que nos esforzáramos no estudo para mellorar. Claro. Eso era universal. Segue a selo, o pai ou que nai non quere que a nena ou o neno se esforce e que vaya ben no estudo. Pero é que é dificilísimo, incluso en persoas como as que recibes ti, que xa teñen un criterio e teñen unha certa madurez xa, é dificilísimo pensar en volcarse como nos podíamos volcar ao mellor no meu tempo xa non che digo antes. No, cambiamos o enfoque. En vez de ser la clase tradicional, hai que reinventarse. Retos, gamificaciones, para captar esa atención. E hai que asumir que eso, que o tempo non dá para... É que ademais, comentaba antes un pouquinho, cando eu era... Aí eu ainda estudei nun sistema en que había clases os sábados pola mañá. Os horarios reducíronse bastante. Os contidos foron acumulando e diversificando dunha maneira tremenda, porque o ideal da educación sería que todo estivese relacionado. Todo na vida está relacionado. Parcelamos demasiado. Non sei se me perdín. Non, pero adiante. Entón, bueno, eu creo que hai que acostumarse a iso, a vivir. Hoxe eu penso que hai alumnos e alumnas brillantes como houbo sempre, por capacidade, por esforzo, por medios externos, pero nas aulas eu percibí, porque na sociedade hai outra máxima que é criticar a xente nova, que a xente nova non se comporta, que a xente
E eu non vi esa realidade nas clases. Todas as xeracións había xente, nenos, nenas, maravillosos. Sí. Eu tamén quero apoiar esa Defenden esa idea. Sempre Sí. nos fixamos no cero. Sí. Que si o botellón, que si as festas, que si a vida fácil. Pero por que non van os medios de comunicación a unha da mañá a unha biblioteca universitaria a ver se hai esforzo e a ver se hai compromiso? Iso non se fai, pero iso existe. Entón, Sí, sabendo que non ese esforzo que foi, pero que hai persoas que asumen, que se comprometen e que teñen uns resultados maravillosos. sí, claro. Pero eso xa o oí moitas veces, sin embargo, na clase de que a xente de agora, bueno, a xente, os alumnos e as alumnas de agora, que non, que incluso en adultos que opositan, que dá asco, e con exames de... Asco tampouco, asco tampouco. Eu na clase non vía iso, vía, Asco tampouco. bueno, alumnos con moitas carencias, alumnas, pero tamén outro alumnado moi brillante, con un futuro maravilloso. Sí, claro. Los que aprueban a la primera, por supuesto, son buenísimos, sí. E como pasaba na miña época estudante. Pensades que o ensino en xeral, porque claro, aquí estamos un pouco xeneralizando, non? Porque o tema é moi amplo. É amplo polas diferentes perspectivas que mencionabades, polos diferentes tipos de alumnados que hai, polos niveis diferentes, bueno, é moi amplo. De seguro esta conversa dará para unha segunda edición ou se cadra unha terceira con outros convidados ou con convidados repetidos se o facedes moi ben como estades facendo hoxe. Pero o que quería decir eu se pensades que eu supoño que sí, parece inminente, non? Imprescindible que a educación e o ensino se adapte a esta era digital na que estamos vivindo. Hai unha adaptación a todas as circunstancias sociais e esta é unha nova, relativamente nova, porque non é de agora, pero sí que hai que adaptar as metodoloxías, adaptar os coñecementos. Como pensades que se está levando isto a cabo? Quero dicir, de maneira positiva, lenta, como pensades? Sí. Empeza ti, Mari. Sí, claro. Bueno, creo que chegaron así un pouco de forma abrupta, é dicir, chegaron os medios seguramente antes de que o profesorado estivera tamén preparado para utilizar todos os medios, non? Tamén se apostou, pois, non sei, cegamente pola tecnoloxía, como que iba a mellorar o ensino, é dicir, e refírome sobre todo ao proxecto de Disgal, o de dotar o alumnado dun ordenador nas materias e eliminar o libro de texto. Bueno, eso demostrouse que non era a panacea, efectivamente non hai resultados que avalen que iso mellora o ensino. Eu creo que tampouco que empeore, pero que non mellora. Entón, ao final, como a todo, eu creo que a solución pasa por un equilibrio. É dicir, o libro de texto está moi ben, é dicir, traballar co papel é moi interesante, moi estimulador, eu creo que tamén para o alumnado, e ter os equipos Edisgal tamén. Por que? Porque a nova tecnoloxía sí que nos debe axudar a afrontar, por exemplo, a diversidade. Sí que achega recursos que facilitan o alumnado con algún tipo de necesidade específica ou, bueno, educativa a levar mellor o ensino. Por lo tanto, bueno, eu creo que hai que ir un pouco por un ensino mixto, non? As tecnoloxías hai que terás en conta, pero non deben desplazar os medios, os outros medios, os medios tradicionais para o ensino. Sí, eu concordo coa súa opinión. Eu penso no meu día a día e digo, agora traballo cun ordenador e cunha tablet xigante, cunha pantalla digital. A mí encántame cando empezaron a chegar as pantallas ás aulas, que, bueno, ti vaste formando e moitas veces formaste no día a día, moitas veces a vez que se están formando os alumnos, porque os alumnos vennos entrar, os docentes, os distintos docentes, a como manexamos, e eles mesmos intuitivamente che van dicindo, pois podes facer así ou así. Entón, estábamos formando todos a vez, porque as tecnoloxías cambian cada día, e cada día temos retos novos e aprendemos todos xuntos, e a min eso pareceme moi positivo. Eu concordo totalmente, eu ás veces digo, libro, ordenadores, non. O sea, centrámonos libro, libreta e bolígrafo, imprescindible para
para min, porque pensamos que por poñerlles un ordenador nas mans xa lles estamos dando competencia digital. Non, É falso. é totalmente falso. Un ordenador pois, é un instrumento como pode ser o libro de texto ou outro, hai que combinalos todos, entón eu concordo totalmente con ele. Sí, claro, é que, a ver, un ensino á marxe da tecnoloxía non teria sentido. E isto estamos vendo así, pero se miramos cara adiante, pois o mellor desaparece o profesorado, desaparecen as aulas e o que virá, non? Entón, a mí pode gustar máis ou menos a tecnoloxía, pero o mundo vai como vai. Entón, a marxe da tecnoloxía xa non hai nada, non ten sentido. Agora ben, a relación humana, alumnado, mentre isto chegase alumnado, profesorado, esa maxia que transmite aquelas profesoras ou profesores que teñen máis capacidade, non hai máquina por agora que o consiga. Entón, claro, o equilibrio faise imprescindible. Nin pensar que, aí van ordenadores, aí van últimos aparellos tecnolóxicos e xa temos un ensino maravilloso, como se puido pensar algo cando se empezaron xa adiantaba Mario nesa dirección, eu sentínme un imbécil na aula cando empezaron a chegar os ordenadores. Creo que hai centros que están retirando ordenadores. Entón, o tempo tamén irá dicindo cara a onde. Agora, un ensino á marxe da tecnoloxía deixa de ter función para a sociedade. A evolución está aí e non podemos pecharnos. Sí, é un pouco eso, non? É o que dis ti. Aí é o presente, aí xa non a podemos obviar, é o que hai a día de hoxe. E, de feito, bueno, os ordenadores xa podemos dicir que é o pasado. Entón, ou te adaptas ou te adaptas. Sí, é certo que en conservatorio non hai tanta, o sea, lógicamente tienes tu instrumento, entonces non hai tanta, o sea, la clase de lenguaje musical, pero bueno, es una pizarra digital, tampouco es, entonces aí non hai tanta digitalización. Ahora, lo que comentabais, ¿no? ¿Qué uso utilizamos de las herramientas? ¿Cómo los alumnos utilizan las herramientas? Porque al final, lo que decir, realmente se están retirando los libros digitales porque se está viendo que eso no funciona. Incluso no ámbito que ti traballas, sí. Yo es que trabajo todo online. Entonces, claro, Por eso decía. no, en mi caso es No sé, distinto. O digital é fundamental. Yo sí, me tuve que adaptar sí o sí, o sea, yo fue un giro de 180 grados en menos de un año. O sea, yo me tuve que adaptar a marchas forzadas, porque lo mío es todo absolutamente online. Pero claro, lo comentabas, es gente ya mayor, es gente que, bueno, mayor. En fin. Sí, non son... Sí, Sí. 20 y pico, 40, depende. Sí. Pero sí, en mi caso fue adaptarte sí o sí ya. Considerades que existe aínda certa desigualdade ese acceso ás tecnoloxías? Sí, sempre haberá desigualdades. Hai xente, xa na miña xeración, había profesores ou profesores moi punteiros que estaban á última ao nivel de profesorado. E persoas que, como a min, nun principio, que dixen, nego me abrir un ordenador. E logo, pois, vas espabilándote, non? Pero aí hai todo tipo de sensibilidades e todo tipo de circunstancias tamén. A veces ao lado dun compañeiro ou unha compañeira que controla máis, pois vas introducindo, que foi o meu caso. Pero é que eu penso que o profesorado novo que sae é imprescindible xa. E é claro, como xa apuntaba tamén a compañeira, xa os ordenadores que son. E esos que se miramos para adiante, que virá dentro de nada. Entón, como te vas negar? Como non vai o sistema educativo estar moi atento ao que está pasando? En canto ao alumnado, precisamente o tema de Disgal, se algo positivo ten é porque democratiza un pouco o uso das tecnoloxías a todo o alumnado, non? É certo, por iso eu non creo que haxa que retiralos de todo, senón que deben convivir ambos medios, non? O libro en papel, a libreta, como dicía ela, e o ordenador prestado. Igual que os libros de texto tamén deberán de ser de préstamo, non? Porque así garantizas efectivamente que todo o alumnado, hasta os alumnos, bueno, en situacións así máis precarias a nivel económico, que poidan ter un ordenador, que igual ves que teñen móviles, con moito esforzo supoño para as súas familias,
pero igual para un ordenador non había, é unha maneira de democratizar, non? E volvendo un poquinho antes o das metodoloxías, non? Eu creo que é moi positivo que nas aulas haxa unha combinación de múltiples tecnoloxías, é dicir, eu, por lo menos, baixo a miña perspectiva, eu creo que deben convivir pois dende o profesor, que é máis clásico, que dá as leccións máis magistrais, pero ten esa maxia, esa chispa que engancha con eles, ata o que gamifica e fai xogos pois para traballar máis a súa interactivo. materia, ata que utiliza pois eso, a última tecnoloxía. E eu creo que na diversidade pois o alumnado que rinde máis. É dicir, eu creo que se gamificáramos todos, que en priori é unha actividade que lles gusta, pero se entra Cristina a primeira hora gamificando, ou eu a segunda e tamén o a terceira, igual a última hora están xa aburridos de gamificar. Quero dicir, sin embargo, se cada un entra con unha metodoloxía distinta, das máis clásicas, que eu tampouco as desbotaría, ata as máis modernas, eu creo que é moito máis rico, máis estimulante eses cambios para o alumnado. É unha sociedade así é diversa e así son as aulas. Sí, eso. É que o que temos é un reflexo do que hai na sociedade. Entonces, as desigualdades que hai na sociedade témolas nas aulas. Preguntábame alguén, sabendo que íbamos falar de educación e de ensino, non sei se podémoslo enfocar ao público, como decía Toño, pero preguntábame alguén acerca das discapacidades, como se están atendendo esas discapacidades nas aulas, e tamén no ámbito de Conchi, se esas discapacidades son, podémolas englobar dentro do mesmo ensino que estamos facendo para os demais. No meu ámbito é mucho máis complicado, porque tú piensas, en conservatorio tienen unha prueba de acceso, entonces esas pruebas de acceso, sea para elemental como para profesional, sesgan mucho. Entonces sí que no hay tanta alumnado, pues ciego. Bueno, ciego hemos llegado a tener, pero no son tan acusados. Puede haber algún Asperger, puede haber un TDAH, pero no es lo habitual. A no ser centros ya concretos como Coruña. Coruña sí. Por ejemplo, Coruña tiene su propio plan para adaptación, pero son centros... Sí, dime, perdón. Sí, entón ten que haber un plan específico para... Sí, Coruña tiene su plan propio de adaptación, pero en conservatorio al tener esa prueba de acceso ya sesga mucho. Eu falo de diversidade nas aulas, cada vez que se fala de discapacidade eu sempre penso, pois eu tamén son discapacidade en moitas cousas. Eu tiven alumnos con discapacidade, ou se supoñía que tiñan discapacidades con moitas capacidades. Entón eu creo que eso tamén é un reto deste siglo, adaptarnos a nós que o temos máis fácil, ou se supón nós, quen somos nós, os normais, a normalidade, cal é a normalidade. Entón adaptarnos a diversidade das aulas e as distintas capacidades. Entón, faltan recursos nas aulas e falta moito coñecemento e tamén empatía, moita empatía por parte de todos os profesionais en xeral hacia ese mundo. Moito coñecemento, moitas veces por medo, porque o descoñecemento, pois, teño un neno na aula que non sei como abordalo, non sei como comunicarme con el, ninguén me ensinou como agora teño que fago, e teño estes que tamén teño que atender, e entras á aula e non das feito. Entón, é un traballo tamén de todos, todos en equipo, de humildade, de non sei, teño que formarme, témonos que formar todos a vez, e abrir as miras, abrir as perspectivas, que ás veces vamos con moita rigidez mental. Eu, as mellores experiencias da miña vida son con persoas que se supón discapacitadas, son as que máis me ensinaron. Eu falo do mundo da xordeira, que é o que mellor coñezo, e que ademais agora está de moda, parece, de actualidade, non? A lingua de signos. Sí, e dis, pois eso estaba nas aulas de sempre. Ademais, pois, dende a LOCSE, que para min foi unha das que moitas veces se critica, é dicir, ese cambio, esa inclusión, eu sempre a defenderei, esa inclusión nas aulas, pero, lóxicamente, ti non podes meter esa diversidade nas aulas se non metes recursos, pero recursos en todos os sentidos, recursos humanos, recursos materiais, recursos de todos. E recursos, para min, moi importantes, de formación, porque eu sempre digo o mesmo, para min o ensino público maravilloso, pero tamén critico
a pobre formación inicial, agora estou un pouco desconectado xa, Ujú. pero pareceme que a formación inicial do profesorado é moi pobre. Eu vinme non tuve casos así moi significativos, pero cando tiña algún, eu declarábame impotente, non sabía que facer. E como a min vía que a maioría de compañeras e compañeiros que se podían ver nese caso, non? Entón, iso mellorou moito. Efectivamente, a sociedade cada vez, dicíamolo, é máis complexa e demanda máis. Como non vai responder o sistema educativo a esa necesidade? Como non? Ora, para que responda dunha maneira eficaz e que axude aos alumnos, ás alumnas e ás familias, ten que haber personal formado que diante dunhas necesidades específicas concretas saiba como responder a iso. Efectivamente, a vontade e o compromiso profesional é moi importante, pero eu botei sempre nese e noutros aspectos moi en falta. Para min a formación inicial do profesorado non ten sentido ningún que se realice nunha, falo de magisterio, nunha escola de formación de profesores. Para min os futuros profesores e profesoras tiñan que formarse na aula ao lado de profesionais pois dos máis competentes. Complicamos as cousas tanto, sempre se aprendeu ao lado de alguén que sabía. Estamos en mãos dun profesorado que nunca pisou a aula, que non sabe para nada a realidade dunha aula, ou polo menos o que eu vivín, pero penso que sigue sendo moi parecido. Falo de primaria ou infantil. Eu teño cursos que se facían infantil para formarse, pero que facías despois a posteriori, unha vez que estabas na aula, porque non podías estar na aula sin formarte. Ben, entón, para min, esa é unha das grandes eivas e das miñas críticas de que sería a gran revolución. Eu ainda digo máis. Para min, no ensino, deberán estar as persoas máis capacitadas de cada xeración. Non sei se é un pouco escudinte ou non sei, pero se quixésemos obter un resultado, e a realidade é que ben por salarios, ben por prestixio social, ben polos distintos factores que todos coñecemos, poucas veces ten que ser unha persoa moi vocacional, cos mellores expedientes vayan ao mellor en secundaria xa máis. Hainos tamén en primaria, pero son casos moi contados. Entón, para min, que maravilloso sería as persoas máis capaces, e non, cando digo máis capaces, non me refiro a con máis capacidade de memorizar ou de entender libros, senón, bueno, máis competentes para comunicar, para transmitir, para entender. Entón, para min, esa idea a gran débeda do ensino público. Eu creo, perdón, que falta tamén un pouco de coordinación, porque hai profesionais hoxe en día moi formados en distintas parcelas, pero ese coñecemento non chega a todos os centros. É dicir, ás veces falta traballo en equipo, hai moita parcelación dos contidos, pero tamén dos profesionais. Eu coñezo xente que na súa aula fai maravillas, pero que eu nunca estive na súa aula. Entón, eu non sei como traballo, moitas veces falas con eles fora das aulas, pero é todo fora, se puidera entrar nesa aula, ás veces que, por exemplo, hai profesionais que poden entrar, profesionais que temos de pedagogía terapéutica ou de audición e linguaxe que entran nas aulas, e eu sempre lle digo, é que admiro que poidades entrar nas aulas e ver os profesionais traballar, porque eu aprendería un montón vendo os meus compañeros traballar. Pero, perdón, iso vai na dirección do que te dicía antes. Si xa ti iso na túa formación, no teu proceso de formación, Si o tiveras. ou tiveses a oportunidade, eu fixen 3 meses de prácticas, aquilo era ridículo. Bueno, non me vou a parar porque quería falar máis. Sí, nada, a formación do profesorado é fundamental, non? Como dicían eles, hoxe ademais, como falábamos antes, os medios tecnolóxicos tamén nos axudan nesa tarefa. E despois hai unha cousa moi importante, e que a administración ten que baixar as ratios, é dicir, con 35 alumnos que pode haber en bacharelato, ainda que xa sei que en bacharelato precisamente non é a etapa na que o alumnado sexa máis diverso, pero ata 30 alumnos que pode haber nunha aula da ESO, é moi difícil, por moita formación que teñas, poder atender a 4 TDAHs, un TEA, quer dizer, é imposible atender a tanta diversidade, o estranxeiro que acaba de chegar e que non ten ni idea do idioma.
imposible. Entonces, eu creo que temos que traballar en condicións, non? A baixar as ratios, pero moito, non? Hai que baixalas moito. A ESO, por exemplo, de 30, deberíamos tender a baixalas a 25 e a 20 no futuro. En bacharelato tamén, en primaria, pois, en infantil, moitísimo máis, non? E despois, en canto falaban bueno, pois desa aprendizaxe inicial, eu creo que no de secundaria algo cambiou, non? Eu fixen o CAP, agora hai un mestrado para iso, é certo que van bastante aos centros, é dicir, hai un práctico en 1 e hai un práctico en 2, é dicir, que cada vez pisan máis os centros, eu penso que algo cambiou. E despois, con respecto ao que dicía Cristina, efectivamente, eu creo que a aprendizaxe por observación de outros compañeros é fundamental. Hoxe a Consellería ten unha ferramenta que é o programa Observa a Acción que che permite facer iso. Pero claro, ten que entrar o centro en conxunto a formar parte dese programa. E ese programa permite entrar primeiro nas aulas dos teus compañeiros de centro, permíteche despois nunha segunda fase visitar outro centro educativo da comunidade autónoma e nunha fase xa no ano seguinte, incluso visitar outro centro do estranxeiro ou de outra comunidade autónoma, non? Nós, por exemplo, no IES Pedregal de Irimia participamos nos 2 anos anteriores nese programa, como din eles, é unha experiencia moi enriquecedora. Bueno, estamos rematando, fóisenos un pouco o tempo, pero bueno, era sabido porque, como dixemos xa antes, é un tema moi extenso. Quero agradecervos a todos a vosa presencia, os vosos coñecementos, a vosa actitude e a vosa disposición para estaren aquí nesta Fundación Bacan que presta as instalacións para facer estes diálogos e a todos os nosos seguidores decirles que tanto este diálogo como os anteriores están disponibles na nosa canle de YouTube. Vémonos moi pronto. Grazas.